Deputados e deputados, señor Presidente da Diputación de Ourense, eu quería aproveitar e sin darlle pé ao Presidente a chamarme a ir á cuestión ou a chamarme a orden, pois aproveitar o uso da palabra para mostrar a solidaridade cos presos políticos cataláns que hoxe están na cadea por intentar de exercer o seu dereito a decidir o que queren facer co seu povo, o seu futuro. Dito isto, señor Presidente, estamos ante uns orzamentos que presenta a Diputación de Ourense, orzamentos que, como ben dixeron as compañeiras que foron antes que a min, son os primeiros en aprobar nunha provincia galega, tal é como a propia Diputación nos ten acostumados. Aquí cabe destacar que o Presidente da Diputación de Ourense presume nesta presa de previsibilidade, organización económica e eficacia na xestión, na mentres que dende Marea observamos xustamente o contrario. O Presidente debateu na terceira conferencia de presidentes provinciais, no panel inaugural da mesma, xunto con presidentes e representantes das Diputacións de Palencia, Cáceres, Valencia e do Ministerio de Facenda. E ali dixo que as entidades locais deberían de ter participación nos tributos das comunidades autónomas e reclamou abrir o debate do financiamento local e autonómico para actuar con criterios de verdadeiro equilibrio territorial e para tomar as diputacións como que son ferramentas eficaces para a mellor prestación dos servizos públicos. Ese é un criterio xusto. O que vostede defende é un criterio xusto. Entón, nos preguntamos por que non o está a aplicar. Vostede, co caxato de mando e a súa equipa de goberno, repartiu ao longo do ano 2016 este 2017 axudas e discreción a concellos de cor amiga do Partido Popular. E é verdade que o Partido Popular ten case o 82% das alcaldías da provincia, mas só ten o 56% dos concelleiros e o 43% dos votos totais da provincia nas últimas eleccións municipais. Agora ben, máis importantes que estes datos porcentuais, creo que os verdadeiros obxectivos a hora de repartir estes orzamentos non deberían ser os das cores políticas dos mapas que a vostedes tanto lle gustan e si os que vostede defendeu nesa conferencia de presidentes, que son criterios de equilibrio territorial. Debullando no orzamento, na memoria vemos como en acción social Ourense é a que menor proporción do orzamento destina a promoción e protección social. Partida que inclúe servizos sociais e promoción de emprego, protección de riscos laborais, entre outras cousas. Un 5% do total do orzamento da Deputación de Ourense dirixido a esta finalidade. Moi diferente é a porcentaxe deste tipo de gastos nos outros tres orzamentos provinciais, chegando ao 18% en Lugo, o 17% na Coruña ou o 14% en Pontevedra. Cada ourensán, con estas prestacións, tocamos a 12 euros por cabeza. Se sumamos termalismo, eu penso que está un pouco desubicado este concepto no que a acción social se refire, non porque non exerce acción social, senón que deixa moitos sectores vulnerables fora das medidas sociais, a suma ascende a 9.600.000 euros. Aquí tocamos a 30 euros por barba, Presidente. Sabe vostede canto gasta o Concello de Manzaneda por habitante en promoción social? Máis de 300 euros por habitante. O seu orzamento amosa a provincia como un territorio no que as prestacións sociais pensamos que están moi per debaixo da media en todos os casos. En medio rural, unha partida específica de 776.000 euros para actuacións en explotacións de Monterrei, o Reino, Armariz e Antela. Na provincia máis afectada polas xeadas, polas araivas, pola seca, polos incendios e agora por a praga da avespiña, quedando sectores tan importantes como o do gando, o da pataca, cereal, mel, uva ou castaña moi mermado no que a produción se refire. A Deputación de Ourense deixa 776.000 euros para o apartado de medio rural. Está moi ben que vostede se senta a falar cos sectores afectados polas inclemencias meteorolóxicas para así intentar tamén tapar as vergoñas da Consellería de Medio Rural, unha consellería que creemos impotente e sen idea diante dos problemas das nosas gandeiras e agricultoras, aínda que dende Marea parecenos unha burla que tanta preocupación pola súa parte se vexe reducida a tan só un 1,5% do seu orzamento nunha provincia totalmente agrogandeira como é a de Ourense. Aquí tamén quería fazer un inciso, concordo ca
que a compañeira Blanco sobre os incendios de Carballeda. Fomos coñecedores por parte do alcalde de que en vez de chamar ao alcalde a reunirse con xente afectada por os incendios forestais, o que se fixo foi mandar un deputado provincial ofrecendo arranxar camiños a veciños cunha pá da Diputación. En obras e servizos, 33 millóns de euros para vías provinciais, parque de maquinaria, agora xa medio privatizado. Podemos ver a desaparición de algunhas brigadas que foron marchando en beneficio de algunhas empresas, como a que leva hoxe a xestión, por exemplo, do mantemento da OU 701. Estrada, por certo, tercermundista, vostede isto sabe, porque pasa moito por ela, en na que había unha moción do PSDG de fai 3 anos, aprobada por unanimidade na Diputación de Ourense. Vostedes votaron a favor no ente provincial, en na cal se comprometía a deixar unha partida de 2 millóns de euros anuais para o seu arranxo, valorado nuns 8 millóns de euros. A día de hoxe, aínda non quedou reflexado, estamos falando de fai 3 anos para cá, aínda non se viu reflexado no orzamento esta cantidade. En Marea trouxemos unha iniciativa a este Parlamento para unha comisión para intentar que a Xunta de Galicia aceptara unha transferencia da Deputación de Ourense desta estrada, e que se nos denegou, dicindo que a vía estaba en perfecto estado. Vostede sabe que iso é mentira, porque vostede pasa por ela. Entón, pensamos que é xusto pedir que estas vías da Diputación que existen ao longo de toda a provincia de Ourense, que, por favor, que sexan atendidas como se merecen. En cultura, 10% do seu orzamento, educación e deporte. E aquí pensamos tamén que igual máis valería que incorporar esta partida o montante que comentaban as compañeiras, que moitas veces se gastan nestas excursións polo mundo adiante, e que non aportan absolutamente nada aos ourensáns. Nos plans provinciais, 6.420.000 euros, o que supón un 8% total do orzamento provincial. A Coruña está repartindo hoxe o 41%, Lugo o 25% e Pontevedra o 27%. Eu, como presidente, se fora presidente da Diputación de Ourense, estas cifras sí que me parecerían un pouco para facernos mirar un pouco ridículo, sobre todo comparando eses criterios. Ademais, estamos a falar dunha provincia na que as rentas son moito máis baixas, os concellos teñen moito máis problemas para chegar a final de mes que toda a cornixa atlántica, e penso que debíamos facer un esforzo positivo moito maior. En gastos correntes, gasto de persoal, órgano de goberno, Ourense volve a destacar en 2017, nos orzamentos, de 2018, por cuarto ano consecutivo no gasto dos seus órganos de goberno. Neste ano, a partida destinada a órganos de goberno do seu executivo aumentou en máis de 300.000 euros, ata chegar aos 4,7 millóns, máis do duplo do que reserva para estas funcións a Diputación, que menos gasta neste apartado, que é o da Coruña, con 2,3 millóns. Ourense segue sendo tamén a que máis gasta en persoal por habitante, 96 euros fronte aos 72 de Lugo, os 46 de Pontevedra ou os 35 da Coruña. Cabe destacar, por outro lado, que os orzamentos para este vindeiro ano 2018 prevén un incremento nos gastos de persoal dun 2%. O peso que este capítulo vai ter nas contas da institución provincial vai superar o 39%, pese a que o Plan Ourense 15-19, creado por vostedes, prevía reducilo nun 30%. Este Plan Ourense naceu xa morto, como moitas das iniciativas a fronte da institución, onde podemos corroborar que o papel aguanta o que lle boten por riba. Senón, non temos máis que observar ese código ético que vostede aprobou e incumpliu, o Plan Ourense que vostede aprobou e agora sigue sin cumplir, o novo Plan de Igualdade, onde no seu cuarto apartado di que está dedicado á seguridade e saúde no traballo para garantir a protección integral de mulleres traballadoras da institución que poden ser vítimas de violencia de xénero, así como velar por a saúde de mulleres embarazadas ou no período de lactancia. As palabras que se me ocorren para describir isto non creo que sexan as máis adecuadas para que queden registradas no diario de sesións. Polo que penso, xa rematar aquí a miña intervención. Moitas grazas. Gracias, señor Rodríguez Estévez. Por el Grupo Parlamentario Popular, por un tiempo de 10 minutos, señor Fernández Gil. Señor presidente,